O 16º cumio do movemento dos non aliñados celebrouse en Teherán a finais de agosto. Irán asumiu a presidencia do movemento para os próximos 3 anos. Os temas centrais da reunión foron 4. En primeiro lugar, o tema palestino e as propostas para alentar o seu ingreso de pleno dereito no sistema de Nacións Unidas. En segundo lugar, a crise siria, que motivou diferenzas importantes, diferenzas serias entre algúns dos participantes, nomeadamente Exipto, cusas críticas á situación en Siria motivaron a saída da delegación de Damasco. Se ben, todos os participantes coincidiron a hora de rexeitar a intervención exterior como solución á guerra que vive este país. En terceiro lugar, o sistema financiero e a dependencia do dólar, urxindo a definición dun novo sistema que rache co monopolio da moeda estadounidense. E, por último, a gobernanza global, de forma que os participantes rexeitaron o unilateralismo do mundo occidental que, ao seu entender, afasta a consecución dunha orde máis xusta e humanitaria. Os participantes neste 16º cumio do movemento de non aliñados reivindicaron un papel máis significativo, de maior proxección para o seu movemento, que outros, sin embargo, ven difícil de lograr na medida en que consideran este movemento en certa medida trasnoitado. Se ben é certo que a independencia ou a solidariedade, que son reclamos dos que participan os integrantes do movemento, son reclamos plenamente vixentes no mundo de hoxe, tamén o é que a bipolaridade que en boa medida lle deu vida nos anos 50 ou 60 do século pasado, pois chegou ao seu fin hai bastante tempo. É certo que a nova xeometría global que se está debuxando podería reservar un estatus máis elevado do movemento dos non aliñados nese escenario. Non se debe pasar por alto que no seu seo habitan contradicións, habitan tensións de certo peso que relativizan a súa eficacia a hora de pasar da doutrina á defensa dos intereses concretos. Por outra banda, vai ser difícil que ese salto a hora de lograr un maior protagonismo no debate global se produza baixo presidencia iraniana, na medida en que Teherán mantén unha situación de illamento dificilmente disimulable.